Ai, hola, que tal? Moi boa tarde. A ver como vai isto, porque hoxe cambiín de aparato. Moi boa tarde, a ver, como anda por aí a xente, porque isto hoxe vai a ser un pouco diferente. Vou limpar o chisme, así xa debe de estar. Ai, Dios mío, a ver, vamos a ver. Eu non sei se pasou algo con internet. Hola, que tal, Yolanda? Alicia, hola, que tal? Moi boa tarde. Non sei se pasou algo non sei, co temporal do vento ou algo así, porque non me vai ben internet. O sea que posiblemente isto vai un pouquiño lento. Posiblemente me vai un pouquiño lento, así que nada, que con isto non fun capaz. E aquí estou co meu pequeno teléfono a facer o directo hoxe así. Vedesme diferente? Ou así? Hola, que tal? Moi boa tarde. Hola, que tal, Manolo? O malo desto, eu supoño que vos a min me ides a ver igualmente ben. Vou coller unha libretiña para anotar cousas ou para tal, porque sempre me fai falta anotar cousas. Está ben, bueno, se está ben, se é un adianto. Xa está ben, hola, Nusca. Hoxe non podo verte en directo, pero se lle din. Moitísimas gracias, Ángeles, por pasar, solo para darlle ao me gusta. Depois xa nos vemos en diferido por aí. Chove en Olveira, choverá por todos os lados, digo eu. Boas tardes desde Boiro, que é unha maneira de falar. Todos sabemos que cando unha persona di moi boa tarde, non ten nada que ver co tempo. Ten que ver máis ben con unha especie de amabilidade como cara a outra persona, non? Eu non sei se me vedes ben, se me vedes lento, se me vedes a destempo, se me escoitades ben, porque aquí non está indo ben o que é a conexión internauta, entonces, pois, non sei. Algo pasa nas líneas, entonces, estou vos mirando e falando desde o teléfono, co cal a pantalla é así, como a do vosso teléfono, imaginadevos. E o malo desto é que non teño espacio máis que para 2 ou 3 chats, porque ao ser unha pantalla tan pequena, acórtase moito. Normalmente tiña a miña tablet, pero non me vai. E me imagino que é unha cousa de conexión. Claro, é que é unha cousa de conexión do wifi da casa ou así. Non sei como solucionalo. Vemosche guapa como sempre, pois entón a min se me vedes guapa, eu xa non pido máis, a min que me vexades guapa, e o resto non me importa, nin que me escoitedes, nin nada, pero se me vedes guapa, pois xa está. Entón, o malo desto, por iso vos pido paciencia, que non vou a ver os chats, porque só vexo 2 ou 3 e xa desaparecen, porque a pantalla é máis pequena. Así que se me queredes preguntar algo, vou vos a dar opcións. Unha, repetir o mensaje, sin enfadarse, porque non é unha cuestión de que eu non queira responder, é unha cuestión de que non me dá tempo. Segunda opción, que me mandedes ao programa da radio, que na radio contesto as todas. Se non é unha semana é outra, mas que me día tempo esa semana. Pero non se perden as preguntas, na radio acumulámolas. E bueno, intentamos ir ao día. Entón, as preguntas que me queirades facer, para a radio directamente. E se non, repetídemas, que aquí estou eu. A miña pota de manzanilla, de grande, casi como o teléfono. Aquí chove non moito, pero o que máis molesta é o vento, que fai moito vento. Frío tampouco non é que faga, pero eu teño ali, vedes aquel? Teño o fogonero a botar carbón continuamente. Bueno, que son eu, que non teño a ninguén aí botando leña, que a boto eu. Bueno, pois eso. Vamos aquí a ver, a empezar a ler algúns mensajes. Hola, Nusca, gracias por estar todos os domingos, incluído este temporal. A verdade é que, estando así con temporal,
é cando máis me apetece estar con vos. A ver, non é que das outras veces non me apeteza, pero hai domingos que dixo, eu me cago, teño directo agora, está má xente a esperar, non sei como avisar. Bueno, pois nada, voume pa facer o directo, pero un día como hoxe, que teño máis que facer que estar aquí ao pé do lume e estar con vos. Encantada de la vida. Hola, Lorena, Leonardo, eres española? Sí, claro, española, de una esquina de España que se llama Galicia y mi idioma es el gallego. Hola, Nuska, desde Lleida, un abrazo. Manuela, un abrazo también para ti. Hola, Fernanda, Ángel, espera. Hola, Ángel Salvatierra. Ai, que mal teño isto colocado hoxe, che. Bueno, onde eu podería poñer, pois non sei onde a podo poñer. Pois nada, terei que abaixarme así a mirar. Hola, Nuska, son Lucía. Espera, que Rosa deixoulle o teléfono a Lucía e ten algo importante que dicirnos. E a min, a rapazada, sempre me parece super importante todo canto me teñan que dicir. Son Lucía e teño 13 anos. É unha neniña. Levo xa un tempo vendo os teus vídeos e encántasme. Ti e a túa nai sodes pura sabiduría. Moitos bicos desde Ourense. Bueno, Lucía, non sabes o feliz que me faz mandándome un mensaje así, porque non sei, é que me inspira unha ternura con 13 anos que queiras mirar os meus vídeos, porque, home, si, ás veces poño vídeos así como de risa ou para pasar o tempo, ou estes días que fixen, que teño aquí o cesto cheiño de conexiños e masansiñas, unha masán, para meter un bocado, ou de cansiños. Eu entendo que, claro, estas cousas chaman a atención, é normal que lle chamen a atención á rapazada, non? Pero que con 13 anos sea capaz de escribir un mensaje tan bonito e que lle guste a miña nai, é que sodes pura sabiduría. O sea, esta rapaza aí hai canteira. Lucía, ti sí que eres pura sabiduría. Que unha nena sea capaz de escribir eso así, pois di moito de ti. Así que sigue avante con todo o que teas facendo, que estou segura que eres, ademais, moi boa estudiante, unha lectora destas que devora os libros. Me cago na Mariluz, que tantos mensajes había. Bueno, xa vos digo, estou co teléfono, isto non é unha cousa miña, isto non me vai, e ainda sigue roe, non ten, debeu de caer algunha cousa de internet, e estou cos datos do teléfono, o sea que se en algún momento se vai, non se ve ben ou así, pois perdón. Hola, moi buenas tardes. Eu todo o que sei da horta é gracias á miña nai. Eu teño que dicir que ao mellor, pois non te sei dicir, pero casi o 50%. O 50% ben seino por miña nai, polas miñas vivencias de haber traballado na horta toda a vida. Pero teño que dicir que o outro 50% é de haber estudiado, de haber indagado, de haber sacado outro tipo de cursos e así, sobre como funciona máis profundamente a nosa terra, non? What? Que pasa? Hola, Sof. Hola, moi boas tardes, hola, Nuska, e hola a todas, dinos Mercedes, hola, que tal, que raro é ler tan pouquiños mensajes. Eu todo o que sei da horta, teño que ir para atrás. Me ha gustado mucho el vídeo de los perritos. E fixastes algún cansiño? Así, tiño aquí o cansiño. Fixastes algún cansiño? Te chamase, non sei como lle vou chamar, pero, bueno... Se fixeste algún amigo, gustaríame velo. A ver, vamos a mandar a Nacho a la pacotilla. Alá, fuera. Hola, Nuska, encántame escoitarte. Sentiña, dadelle ao like. É verdad que eu iso ahora aquí co teléfono non o podo ver. Vexo que debe de haber como 100 likes e 186 personas.
Madre mía, pero canta xente hai aquí. Hola, buenas tardes desde Brasil. Tú hablas moi bien. Gracias. Eh, Boas tardes, Nusca, que tal o temporal por aí? Por aquí venta, Dios mío, e tamén teño o fogón encendido. E tiven que ir afora a agardar un cacho de colchoneta que voaba por a vento. Aquí tampouco non é tanto vento, A verdade é que o vento, lévase ben. O que pasa que está feo, está así, a chuvia. Eu non vexo temporal, como para dicir, non podes salir, non podes tal, tampouco, home. Aquí, non digo que ao mellor a 3 kilómetros daqui que non estea facendo un temporal de medo. Pero aquí, pois non. Nusca, podría trasplantar agora un naranxo borracho? Non, verdade? Ou si, mi madre, cantas preguntas. Non sei a que lle chamas un naranxo borracho. Un naranxo é un naranxo. Calquera tipo de cítrico. Mira, espera, é que non sei de onde eres, dasme moi poucos datos. En vez de dicirme que o naranxo está borracho, Ana Rosa, poderías me dicir de onde eres. E se non, xa vou adiantar eu igualmente a plantexarme eu a duda. Si, por exemplo, eres de unha zona na que aínda se esperan heladas, porque aínda estamos acabando xaneiro, e xaneiro en febreiro, pois son, digamos, os meses con máximas alertas de heladas, ou de neve, ou de granizos, non? De temporales fuertes, e fríos, sobre todo. Entonces, tanto para podar calquera tipo de árbol, como para transplantar, é mellor sempre esperar a acabar o último riesgo que haxa na túa zona de heladas. Non importa que o transplantes e vamos a ver dali a 3 días, pois se hubo unha noite moi fría, pero polo menos pois que non haxa riesgo de heladas. Para podar e para transplantar. Eu diría que mellor en febreiro, mediados de febreiro ou finales de febreiro. Sería a mellor época para transplantar un naranxo. Dame igual. Nusca, son de Moaña. Vale, é unha clase de naranxas que hai, perdóname por non dicircho antes. Eu che perdono, vouche sacar a tarjeta de sancionamiento. Que va, Ana Rosa, prefiero que esperes a mediados de febreiro ou a finales de febreiro. Hola, que me podeis explicar das patatas de plantar, seleccionadas ou das outras? Cal recomendas, Nancy? Si tes patatas na túa casa que están botando gomo, é un tipo de patata que se dou ben na túa horta, e que che gusta a ti, porque o importante das patatas é que a ti che guste esa clase de patacas. Eu, por exemplo, as que máis me gustan, para min as miñas preferidas son a baraca, a Kennebe e a Mona Lisa. Por moito que lle guste a xente a agria, a min non é que non me guste a patata en sí, que non é das mellores para coser. Todo o mundo di, a agria cose moi ben, e bótala na agua é moi ben. A min non me amaña. Prefiero a Mona Lisa. A Mona Lisa dame para todo. E pois a Kennebe e a baraca tamén. Pero vai a depender tamén de como se dían as patatas na túa terra. Entón, a pregunta túa é se é mellor a semente que tes ti na casa ou unha que compras que é seleccionada. Para que a vas a comprar se tes ti na casa unha boa? Se tes ti na casa patacas de cosecha que estean cos gomos salindo e que foi unha boa pataca na túa zona, se dá ben, e che justa, para que a vas a comprar? Tela na túa casa, planta esa e listo. Xa está. Que é o que fago eu, a non ser que queiras cambiar de clase de pataca. Entón, sí, claro. Hola, en la vermicompostera tengo mosca blanca. Solo la compruebo una vez a la semana. Le puse cartón seco y un poco de serrín. ¿Haría bien? No. Lourdes, en la compostera non hai por que añadir materia seca. En teoría, si todo está ben feito, a humedad que producen as lombrices, ca súa acción biológica, digamos, non? Comer, exudar, cajar, bueno, todo o que é a actividade fisiológica de un bicho, máis a fruta en descomposición, non debería de facer humedad como para dicir que a mosca blanca é por culpa da humedad. A mosca blanca aliméntase sobre todo de crucíferas, ou sea, de repolos
de repolos, de verdura, de coliflores, de brécol, de col de Bruselas, pode estar algo tamén en acelgas, en algunhas espinacas, pero que están vivas, porque o que fan é meterse pola parte de abaixo e alimentarse da planta por abaixo. Si tes mosca blanca na composteira é porque botastes pois ou moita verdura ou non é mosca blanca e ti chamaslle mosca blanca. O que posiblemente teñas é outro tipo de mosca que é da fruta, a mosca que é da fruta, que non é blanca, máis ben, mira, a mosca blanca, vou a dibujar a escala grande, A mosca blanca ten este aspecto, máis ou menos. O sea, non sei nada dibujín alá moi ben, pero máis ou menos é este aspecto. Ten como as alas así como en pico. Bueno, salvando a distancia porque é deste tamaño. E a mosca da fruta é máis así, máis como redondiña. Ten as alas como máis redondas. E as súas xa me manchín, eu como ande con bolígrafos, pois xa me manchín. Bueno, pois eso, que a mosca da fruta é como máis castaña, digamos que ten como outro color, non? É como entre gris, castaña. A mosca da fruta que está na composteira é toda ben vida. Todos os bichos que están na composteira son benvidos. Na composteira non, na vermicomposteira. Na composteira xa son todos benvidos. O único animal que tes que ter medo de que haxa na vermicomposteira son as formigas. Si tes formigas na vermicomposteira, iso é un problema, porque ti o que estás criando aí son lombrices. E as formigas son depredadoras de lombrices, o sea, comen miñocas, atácanlle, mórdenlle, mátanas e trasládanas entre varias formigas e levanche a aquela. Entón, si ven que ali hai comida suficiente, as formigas podenche facer un formigueiro. Ven que ali hai comida, a temperatura está genial, traen a súa reina, acarresan os ovos e incúbanche na túa vermicomposteira. E convírtese en un problema grande, porque ti o que queres é criar lombrices. Si temos en dentro, na mesma caixa, as lombrices e máis o seu depredador, pois non nos vai ir ben. Así que nunha vermicomposteira o único que non é benvido é formigas. E, por suposto, tamén toupeiras. Que, ollo, eu sempre digo que unha vermicomposteira ten que estar posta en alto, nunca pode estar en contacto directo co chan, digamos que polo menos unha cuarta separalo do chan, para incomodar as toupeiras, que non sean capaces a andar por debaixo da terra e colarse de algunha maneira fácil na vermicomposteira. Se o pos en alto, a toupeira por arriba non che vai a andar, porque a toupeira necesita estar á sombra, á oscuridade total. Por eso son animales subterráneos que sempre están baixo terra. Entón, as vermicomposteiras, se as poñemos en alto, se evitamos que as toupeiras vayan a comelas, porque as toupeiras sí que comen miñocas, bichocas, lombrices. Entón, tampouco as queremos na vermicomposteira. Así que a mosca blanca na vermicomposteira non lle fai daño ningún. Todos os bichos que estean ali na vermicomposteira están axudando a descompoñer. Se están axudando a descompoñer é o que queremos, que se descompoña a materia, para que as lombrices podan comela. Comela non, absorbela, porque as lombrices non teñen dentes. E a súa maneira de comer é como chuchando. Entón, non ten que estar como medio descomposto todo canto teñan ao seu alcance para comer. Yo vivo en un pueblo de Ávila y estoy rodeada de castaños, robles, pinos y mucho frío. Quiero hacer mi huerto de plantas medicinales. Verónica busca un sitio, porque ves que está rodeada de naturaleza, eso é maravilloso, pero busca un sitio donde poder poñer tu huerto que le dé el sol, porque sean plantas ornamentales, sean plantas olorosas, sean plantas medicinales ou sean plantas para consumo, necesitan sol. Así que está rodeada de tanta naturaleza fermosa, bonita, maravillosa, pero tens que buscar un sitio onde lle dé o sol o máximo de horas. Así que anímoche, avante co teu soño de facer un huerto.
Nusca teño moita ceniza, podo botar a cantidad que queira ou será perjudicial? Por suposto que é perjudicial. Non se pode añadir moito de nada a unha terra que non estea previamente descomposto. E aínda así, digamos, tes moita ceniza ou tes moita borra de café, ou os pousos do café ou así, nada se pode botar na composteira en capas así. Hai no que ir mezclando. E se tes moita ceniza, eu recoméndoche, porque eu ainda non teño vídeo, pero recoméndoche que mires como facer xabón de limpar con ceniza, que é moi fácil, o sea, e non é algo que este ahora de moda, que este inventado. Pasou de moda porque era máis fácil ir a comprar detergentes ao supermercado. Pero facer detergente, non lejía, porque moita xente di, sí, faise lejía con ceniza, realmente non é lejía, non ten os mesmos principios, e non ten a mesma potencia, non ten as mesmas cualidades, e non ten a mesma resposta á lejía que é o xabón feito con ceniza, que é unha cousa diferente, pero sí que ten poder limpiador e pódelo usar para lavar roupa á man ou á máquina ou para lavar. De feito, chámase facer a colada. Facer a colada era poñer a roupa en un cacharro, como a de bronce, bueno, do que tuveran antes. Aluminio non creo porque vai a facer reacción. Entón, teria que ser como a cobre ou así. Con agua, poñer a ceniza en riba de un paño e botarlle agua moi quente por riba da ceniza, para que se fora colando. E ao colarse, íbase lavando a roupa. Eso tiña un proceso e tal, pero facer a colada vén de eso. O sea, aínda hoxe en día se mantén o dito facer a colada, e realmente facer a colada referíase a colar a ceniza da madeira para lavar a roupa, colala. É fácil, facelo en agua quente, botala, deixar repousar, despois facer a colala, e tal, pero non podes botala alegremente nin nos cultivos, nin na composteira, nin en ningún lado. A ceniza é moi abrasiva, en moitas cantidades vas a acabar dañando a terra, así que non se pode botar alegremente. Pero nin eso nin nada, non sei, imagínate, o que máis necesitan as plantas, os macronutrientes, os nutrientes que necesitan en unha maior cantidad para creceren ben, son o fósforo, o nitrógeno e o potasio, non? Eses tres son os nutrientes que máis necesitan. Pero ti non podes coller algo que teña moito nitrógeno, moito fósforo e moito potasio e botarlo aí, bum, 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 á terra, porque é o que necesitan as plantas, porque as vas a afogar, valas a queimar, valas a matar, todo ten que ser na xusta medida, como calquera outra cousa, como calquera ser vivo. O exceso é todo malo, e o defecto tamén. Buenas tardes, en que idioma hablan? Bueno, que se lle pode botar ás fresas. Que se lle pode botar ás fresas? Pero que che teñen, Cris? Especifícame esa pregunta, Cristian. Ti non eres de Antón, te quero dicir. A pregunta ten que ser, porque ao mellor escribistes outra antes, pero a mí non me dá para ler unha, dúas. Cando me fagades unha pregunta, facédeme en un solo bloque, porque eu xa non sei de que me estás a falar. Ao mellor xa me dixestes antes, teño as fresas con este problema, ou estou facendo non sei que cas fresas, e agora puxésteme, que se lle pode botar? Non teño nin idea do que me estás preguntando. As fresas podeselle botar nata, un chorriño de control e helado de vainilla. Riquísimas. Pero estou segura que eso non é o que me estás preguntando. Volva a preguntar, Cris. Nusca, pasa a lista. Aos dedos, 140, pois tes razón. Pero é que estou co teléfono e desde o teléfono non son capaz de ver ben, non vexo os datos todos na pantalla, así que mirádeme por aí. Aquí, nada, aquí sigue isto fatal, o sea, sigue roe, e non teño internet na casa, estou cos datos do teléfono, así que dadelle ao dediño, por favor, para arriba, porque darlle ao me gusta de verdad que non vos costa nada. O traballo de ir, darlle aos 3 botonciños e poñer me gusta e darlle ao pitoco que pon me gusta. Nada máis, para subir a actividade do directo. A vos non vos costa nada e a min vai me axudar moito, así que, por favor, dadelle ao dediño.
Viva Galicia, mi lugar favorito para ir en verano. Saludos desde Alicante. Manuel, pois a millor terra, Galicia, a que sí? Non olvidaros que lle podo botar ás fresas. Outra vez, Cristian! Pero que lle podes botar de que? Que che teñen as fresas? Dios mío, facede máis preguntas en un solo mensaje. Non mo partades en cachos porque non o vexo. Un mensaje partido en cachos non me ten sentido. Non son capaz de adivinar que é o que me estades a preguntar, Dios mío. Cris, parece mentira, hola a todos. ¿Puedes hablar español? Verónica, estoy hablando español. Esa pregunta está mal, o sea, sí que puedo hablar español. ¿Te refieres a si puedo hablar castellano? Sí que puedo hablar castellano, pero estou na miña terra, estou no meu canal, entón vou falar en gallego. Resulta que o gallego é un idioma español tamén, cooficialmente co castellano e con outras lenguas máis. Idioma oficial de España, gallego. Sí que puedo hablar español tamén, pero vou falar en gallego, xa che aviso. Las formigas son un problema, se menjan las semillas y nos traen el pulgón. Si también se comen las miñocas estamos apañados. Vamos a ver, as formigas non traen o pulgón. Eso é unha leyenda urbana moi extendida, pero totalmente engañado. Eso está equivocado, é mentira. As formigas non traen pulgóns. O que trae pulgóns é o bo tempo. Fai bo tempo, fai caloriño, hai brotes novos para comer e proliferan os pulgóns nos brotes novos tiernos, que é o que van a comer. Si teñen comida, como calquer ser vivo deste planeta e máis de todos, donde hai comida e alimentación, prosperan. Poñen ovos, ou teñen fillos, ou teñen crías. Eso pásanos a nós tamén. Entón, en onde van a poñer os ovos? Nos brotes novos e nos brotes tiernos, e ainda encima na primavera que fai calor, pois aí están os pulgóns. E as formigas suben aos árboles a polos brotes novos porque saben que ali hai pulgóns. E o que comen dos pulgóns son as cacas que botan o pulgón. O pulgón aliméntase de salvia da planta e excreta, caja, unhas boliñas como se fora de melaza, verde clariño. Bueno, non sei se todos os pulgóns cajan verde clariño, pero a maioría é unha gotiña de agua redonda que as formigas son capaces de comer directamente do cu do pulgón ou que a poden coller e transportar, que as formigas poden transportar agua en gotas. E poden levar po formigueiro. As formigas non teñen os pulgóns como se foran as vacas, non os crían, eso é mentira. O sea, pero sí que son un problema si tes moitas, si é unha plaga, si non eres capaz de controlar a cantidad de individuos e si son formigueiros multitudinarios que os tes encima dos cultivos para todo. Pero tampouco son un problema porque tamén nos axudan a polinizar. Non nos olvidemos que andan de flor en flor, porque tamén comen, andan ao polen, andan ao azúcar das flores, e tamén nos axudan a polinizar, Cal é o problema dos formigueiros? Si che poñen un formigueiro e é moi grande, xusto debaixo, por exemplo, de un cultivo ou de un árbol frutal, porque debaixo das raíces encontran a seguridade perfecta que lle pode aportar o terreno, porque as raíces o que fan é un terreno moi firme. Entón, as formigas podenche facer un formigueiro xusto debaixo das raíces, bueno, de calquera cultivo, pero dun árbol é peor, porque se é moi grande podenche secar o árbol, pero non porque as formigas vayan a comer a madeira das raíces do árbol, sino porque deixan as raíces ao aire, o sea, aran tanto e fan tantas galerías para facer o formigueiro que o árbol queda sin sustento, porque lle quedan as raíces colgando polas galerías e non chegan a alimentarse. Entón, pois eso.
Moi boa tarde, moi boa tarde. Como pillar a toupa? Pois con moita paciencia, a verdad que hai moitos artilugios para casar toupas e incluso os hai para casalas sin facerlle daño. Agora, tamén che vou dicir, se un día tes paciencia e ti sabes que unha toupeira che anda en un sitio e todos os días tes o aquel e vas ti e tapaslle as galerías e máis o tumulto de terra que bota para fora, non? Quitaslle dali. E dali a unha hora volves a ter outra vez. Pois mira, vouche explicar como collela facilmente. Se non é terra que estea con gramón ou así, que ten unhas raíces moi tupidas, que entón é máis complicado, se é por terra normal, tes un caldeiriño ali ao lado. Este é fácil de aclarar, Cando a toupeira está facendo galería, non a fai profundamente, se se quer solo desplazar para buscar comida, ou sea, miñocas, bichocas, cava moi á derriba. E ti podes observar que move a terra, ou sea, ti ves mover así a terra, para arriba, por onde ela vai cavando, e vai facendo como a galería, non? Bueno, pois a toupeira non é moi rápida, digamos, rápida a esta velocidade. Pode ir así, se vai correndo, se vai tranquila, pero bueno, vai así esta velocidade. Non é como un rato, que ti un rato, ainda que o queiras coller ca man, faiche e escápache, marchou, ou como un coello, que marcha correndo para todos os lados, non eres capaz de collerlo. Unha toupeira podela coller. Entón, como non é tan lenta, cando está acabando, ainda é máis lenta. Si se ten, normalmente se teña a galería feita, e o que está é volvendo a refacer o que ti aplastastes, ca idea de que xa non volvería se lle aplastas a galería. Tremendo error. A toupeira vai a volver. Entón, ti fíjaste, e por onde está acabando a toupeira, se metes unha man así e outra así, chas! Na galería, na que está facendo e na que vai a acabar, cóllela ben cas mans. As toupeiras non fan daño, as toupeiras non teñen dentes para roerche, non che van a morder como se fora un rato, unha rata ou algo así. Entón, non che van a facer daño. Ti metes así as mans e podela quitar ca man tamén. Eu teño as quitado, pero, bueno, ás veces fai falta paciencia porque tan pronto como empezas a andar cos pés, a toupeira dáse conta e deixa de cavar. E ten máis paciencia que ti, asegúrocho. Pode estar así, esperando a ver si te moves, a ver se hai peligro. Así que, eso. Non olvidaros, por favor, de darlle ao me gusta. A ver, que está pasando aquí que non están salindo mensajes? Que me extraña moitísimo que non estea habendo mensajes. A ver... todos os mensajes. Nas medidas de moderación... Vale, agora, todos os mensajes. Claro, non estaban salindo todos os mensajes. Cumplir as normas de comunidade, tal. Agora sí. Que abono lle botas ás zanorias? Pois depende... Mira, a zanahoria non é unha planta que necesite moito abono. A ver... Non sei se oistes falar algunha vez de combinar cultivos, de rotar cultivos, porque hai plantas que necesitan moito máis aporte de nutrientes que outras plantas, e hai algunhas que apenas necesitan ningún tipo de abono. Unha zanahoria podese che dar ben, mira o que che digo, en unha terra máis desgastada, despois de haber plantado solanáceas e crucíferas, por exemplo, e curcubitáceas, vou vouche explicar cales son. Repolos, sandía, melón, tomates, pimentos, berenjenas. Ese tipo de verduras e de hortalizas necesitan un aporte grandísimo de nutrientes. Incluso necesitan, e faille falta, que no medio da súa produción, digamos, como é o tomate, o pimento, a col de Bruselas, ou un repolo que tarde polo menos 6 meses en estar listo para recoller, porque hai tipos de repolos, hai repolos que poden estar listos en 3 meses, outros en 4, en 5 e hasta en 6 meses. E no caso da col de Bruselas, incluso poden botar
9 meses, 9, 10 ou o que sea, para estar en plena produción, aínda que che empece a dar un pouquiño antes, para estar en plena produción, falle falta máis tempo. Entón, ese tipo de plantas necesitan moitísimo aporte de nutrientes, pero moitísimo. Incluso lle viría ben que lle botaras un extra no medio da produción. Ai, Dios, ai, que van ser este limón, creo que vou comer despois de postre, como unha magdalena. Pois, pero as zanorias non é unha desas plantas que necesita tantos nutrientes. Entón, a zanahoria pode lá abonar, máis ben que abonar, diríache, podes fertilizar a terra onde vayas a plantar as zanorias, que é máis correcto, con materia orgánica, máis ben con compost, e que non teña moito nitrógeno. Nin se che ocurra botarlle algún tipo de abono ás zanorias que conteña demasiado nitrógeno, porque senón a ver, que pasou aquí? Sigo sin ter sorte. A ver, Chelo, que foi o que pasou? Nusca, teño... Ai, Dios mío. É o peor para o canal. É o que a ti che sale da... Ai, que pasou, muller? Chelo, mañana sales en la tele. Quen é Chelo? Ai, Dios mío. Crisi antes... Pero que pasou aquí? Que pasou que non me entero? A ver, quen é Chelo? Que razón tes? Teñe razón todo o mundo. Fátima, Cris, todo o mundo ten. Tengo unha finca de 5 kilómetros. A ver. Bueno, vamos primeiro co das zanorias. As zanorias non se poden fertilizar moito e menos con nitrógeno, porque o nitrógeno o que lle fai ás nosas plantas é favorecer o crecemento do follaje, da parte aérea, da parte de arriba. Entón, vai a vir moi ben, pois a lechugas e repolos, pero non lle vai a vir nada ben a algo que queremos comer a parte de abaixo. E se ti fertilizas demasiado unha zanahoria, o que vai a facer é crecer moito a parte de arriba e, o peor neste caso, é que vas a obter unhas zanahorias pequenas, gordas, deformes e con moitas puntas. O sea, non vas a ter unha zanahoria delgada, larga hasta baixo. Vas a ter unha zanahoria que ramifica, porque ten tanto nitrógeno que se vai a sentir super ben e vai a expandir a creatividade das raíces, da súa parte das raíces. Entonces, pois, eso, non abonar demasiado. Con un pouco de compost vai máis, que o máis importante para unha plantación de zanahorias é que non teñan pedras no terreno, que non sea un terreno moi duro, porque senón pódense tamén deformar, non nacer ben e tal, que sea un terreno solto. Marisol ten unha finca de 5 kilómetros de Lugo, ciudad, e tengo ganas de plantar un limonero e un naranjo, pero non sei si lo llevarán las heladas. Me dijeron que hai que plantarlo hacia el sur. Que opinas? Opino que dá igual o sitio cara donde o plantes, porque donde o plantes vai haber norte, sur, este e oeste. Eu non sei que quiso dicir esa persona, tens que preguntar a esa persona, porque a min vindesme con cousas como estas, de que me dijeron que hai que plantarlo hacia el sur. Tens que preguntar a esa persona que quiso dicir exactamente con plantalo hacia o sur, porque para min non ten sentido ningún. Eu planto un árbol e o árbol é redondo, vai a ter caras pos 4 puntos cardinales. Plantes onde o plantes, ainda que o plantes na Luna ou en China. Entonces, o que necesita o limoeiro que non aguanta heladas. Bueno, pois direiche que, mira, aquí en Galicia hasta fai poucos anos non había ni unha sola casa que non tuvese un limoeiro ou un naranxeiro. Entonces, en Lugo, que hai ao mellor moita neve, pois non che sei dicir, pero tamén hai mallas térmicas cas que o poderías cubrir nos meses máis crudos do inverno, que supoño que serán xaneiro e febreiro. E pódelo cubrir. É como unha manta térmica, unha tela blanca que non pesa casi nada, que podes cubrir o árbol
e anclar a malla ao tronco para que non sufra tanto frío. Agora, eu o que che diría é de plantalo máis ben resguardado, pero ao lado de un muro, de unha muralla, de unha valla, de un cierre que teñas, que ao mellor non lle dea tanto o vento, o temporal fuerte. Pero, bueno, os limoeiros e os naranxeiros non son árboles tropicales, están acostumbrados ao frío. Ola, xa estou, ola Isa. Cristian, non lle respondas á xente así, que quer... Pero que pasou? Ai, Dios, unha guerra. O mellor é non facer caso. A que hora sales na radio? Gallega os jueves. Pois o que está claro é que acabo ás 5. Cando empezo, eu estou ali desde as 4:30, pero non sempre podo entrar. Entonces son 20 minutos, desde as 4:30 pasadas hasta as 5 en punto. Eso sí, todos os jueves. Así que, cando queirades mandar algunha pregunta, na radio sempre mas van a mandar, a pasar, e vámolas a acumular. Agora, gustaríame saber que pasou con Cris, porque demais Cris non suele contestar así nunca. Que pasou? Non sei, un mal educado. Tiño que encontrar eu para quitalo. Pero que pasou aquí? Madre mía, pois vos... Pero vou ter que ler eu todo. Marisol, yo tamén tengo en las afueras de Lugo unha finca e non conseguí que prosperara el limoneiro e naranjo. Pois mira, malla térmica para que sean grandes, e unha vez que sean grandes, pois ao mellor telos que tapar durante 3 ou 4 anos, e despois cando sean grandes, pois xa se defenden mellor. A ver, mucha mierda hai hoy aquí en este canal, Ala, tú fuera. Pero non lle entredes ao trapo á xente que ven a facer daño, porque non vale a pena. Avisádeme que hai unha lesma, un caracol, unha babosa, e listo. Xa que tin, unha lesma xa que tin, Carme Castro. Unha lamecheja, unha lesma, xa está. A xente maleducada. Bueno, soy de Murcia e non entiendo mucho, lo intento e te sigo, pero tus compatriotas son un pouco guerrilleras. María de la Luz, non sei que pasou, lo siento. Está de menguante la luna, sí, está de menguante, así que está ben, pois, para empezar a podar algúns árboles. Si non esperades heladas na vosa terra, na vosa zona, ca menguante ou ca nova, é o momento ideal para podar. Ollo, para podar, non para facer esquejes, para facer inxertos. Si queredes inxertar, o mellor é esperar ca luna chea. O día de luna chea é o mellor día para recoller os brotes para facer insertos, porque teñen a salvia máis viva. Nusca, tengo unha calabaza que creo que se llama cabello de ángel. ¿La puedo preparar igual que cualquier otra o tiene una preparación diferente? Alicia Fariña, me gustaría ver la foto, porque a calabaza de cabello de ángel, tamén chamada sidra, con C, cidra, ten unha característica moi especial. O sea, é como ovalada, como un balón de rugby, normalmente, e é como se fora blanca con rayas verdes e circuliños en color verde clariño. Non teño aquí ninguna. Non. Pero bueno, Alicia, mándame unha foto, porfa. E así eu digo che que tal, porque non se pode preparar como as outras. A calabaza de cabello de ángel suélese facer solo cabello de ángel, porque a súa maneira de ser por dentro, cando está ben madura, non é como unha calabaza normal. Ti unha calabaza normal, unha cacahuete, unha calabaza, bueno, das normales, cando a cortas, a súa carne é como unha zanahoria, digamos, un poquinho máis blanda, pero como unha zanahoria, con colores máis claros, máis blanquiños ou máis amarillos, pero a carne é como unha zanahoria. Non é o caso da calabaza cabello de ángel, porque esa calabaza sí que ten como fibras, é como todo como fíos. O sea, o cabello de ángel ten esa textura, esa forma, porque a calabaza, ca que se fai, xa o ten. É unha calabaza todo con fíos. Cociñada en agua,
non queda rica porque eu só a probín. Quixen a probar para facer como se foran salteados e así. E, bueno, non me chistou moito. Pero cocida en azucre ou en mel, sí que queda moi rica. Entón, gustaríame ver a Alicia Fariña si me enseñas e che dixo seguro si é ou non é. Lesmas no chat, xa estou a mirar, Que opinas de los kiwis autofértil? Crees que dan resultado? Muchas gracias, Nuska. Mira, cando lle chamamos a algo autofértil é porque normalmente é unha planta que non ten a súa estrutura, ten flor solo macho ou flor solo femia, que non cría as dúas flores na mesma planta. Entonces non se pode polinizar a si mesma. E hai que plantarlle outras ao lado, non? Que sea un macho ou unha femia. Por iso se di que os kiwis hai que plantar, pois non sei, 2 ou 3 femias, un macho no medio, para que axuda a polinizar. Que pasa no caso dos kiwis autofértil? Pois foron manipulados genéticamente ou insertados con un macho para que poda ter a mesma planta flores macho e flores femia. Que opino? Que está genial. Se non tes moito espacio para poder poñer 3 ou 4 femias e un macho no medio, ou 2, se non tes espacio para iso, a mellor solución é o kiwi este autofértil, que o único que ten é que xa ten ambas flores, ten a flor macho e ten a flor femia. Entón, se poliniza el solo a sí mismo para dar frutos. O sea que está genial. Se tes pouco espacio, está genial. E se non tes, se tes moito espacio, pero tamén comprastes ese, tamén está ben. Quero dicir, non hai nada malo. Non ten problemas de, non sei, a hora de comer a fruto ou algo así. Está ben, Has ido á Guarda algunha vez? Sí, Verónica, fun traballar á Guardia. Tengo suerte con los árboles que planté y las zanahorias se resisten. Vou probar en el bancal que me hizo meu fillo. Chelo, mira o meu vídeo de como plantar zanahorias. Ti pon en YouTube, vas á lupa, que ten, primeiro meteste en YouTube, despois vas á lupa e pos Nuska zanahorias. E directamente se che leva ao vídeo. Isto para calquera cousa que queirades buscar miña no meu canal de YouTube. Non tendes que estar a pasar os vídeos así, porque agora, bueno, xa teño unha, non sei, non vou dicir prestigio, porque non é prestigio, pero xa teño un canal con 30.000 personas, quero dicir, se é un canal que ten algo de peso en YouTube, non é dos máis, pero ha de ser. Entonces, con poñer na lupa o meu nombre, Nuska, con K, de kilo, Nuska, é o que queirades buscar, por exemplo, queredes buscar o vídeo da empanada, pois ides a YouTube e na lupa, clicades na lupa e escribides Nuska empanada. E se queredes empanada de millo, poñedes Nuska empanada millo ou maíz. E xa vos vai a levar directamente. Queredes buscar o vídeo de como fago eu para sanear as fresas? Só tendes que ir á lupa de YouTube e poñer Nuska fresas. Xa vos leva directamente. Así que recomendo Chelo que mires o meu vídeo de como plantar as fresas. Nuska, contéstalle a Cris que lle debe botar as fresas para abonalas. De aí veu o lío, que alguén lle contestou mal a Cris. Ai, vaya por Dios. Gracias, Mercedes. Cris, pois perdón, quero dicir, non o vin. O sea, non interpretín eso que lle podo botar. Mira, o millor para as fresas é levantalas. Para min é imprescindible, todos os anos. Esperades a que non haxa nevadas, porque se hai nevadas e agora andades nas fresas, pois igual se resinten e igual vos morren. Pero cando xa non haba riesgo de heladas fuertes, o mellor é levantalas, sanealas, o sea, limpalas, quitarlle todas as follas vellas, todas,
Con que lle quede unha folliña ou dúas, aínda que sean así de chiquitinas, chégalle. Limpadelle tamén as raíces. Sabedes que ha de haber raíces como que son leñosas, están como momificadas. Esas tamén lles podedes quitar, porque cría outras novas. E tendes que separalas, porque as fresas sempre, todos os anos, crían fillos de arredor. E unha mata con moitos fillos de fresas está oprimida e non vai a dar frutos bons. O ano seguinte vai a dar frutos máis pequenos, máis raquíticos e máis cativos. Entonces non vai a dar frutos bons. Así que o mellor que podes facer é levantalas, sanealas, separalas, plantar os millores fillos e abonar co que suelas abonar ti. O mellor sempre é aportarlle materia orgánica. Aquí sí que podes aportar nitrógeno, o sea, caca de animales. Si tes, por exemplo, pois si tes merda de galiña, que esa estea madurada, a merda fresca non se bota nunca a nada. Merda de cabalo, merda de vaca, de ovella, ou, bueno, estércol de calquera tipo, ou tamén con humus de lombriz, que é fantástico. O humus de lombriz é do melloriño que poderíamos ter para botarlle á nosa horta, porque podeslle aportar como abono lento, se o botas na parte de arriba e deixas que pouco a pouco o riego e a humedade do ambiente vaya drenando pouco a pouco, estás aportando unha maneira de fertilizar paulatina, lenta e progresiva, o sea, continua pero lenta. Podes aportar de maneira inmediata se colles e na agua de regar botas pois un puñado de humus de lombriz. Remeses ben no caldeiro da agua de regar e xa o aplicas, porque así xa, digamos que vai como moito máis rápido. É un tipo de abono que non lle vai a facer daño ás plantas. Bueno, non enterredes unha fresa directamente ou unha lechuga directamente solo en humus de lombriz, eso non, pero mezclado un pouquiño ca terra, mano de santo. E despois, en calquera tipo de cultivo, pero nas fresas tamén, necesitan que o terreno no que están, que sea húmedo. O sea, necesitan humedade continua, pero non que estea encharcado, o sea, ten que drenar moito. E aí xoga un papel importantísimo a cantidad de materia orgánica que teña a nosa terra. A materia orgánica faise descompoñendo cousas da horta. E non só cunha composteira así de pequeniña. Tendes que ter moitas composteiras, cantas máis millor, porque ides a ter materia orgánica para botar seguro, para lle botar. Se tendes unha horta, tendes frutales, plantades o millo, os coleiros, todo eso, todos eses residuos, cando a planta xa non dá máis de sí, ou cando podas os árboles ou todo así, vai todo para compostar, non queimedes nada. O sea, facede diferentes tipos de composteiras e tede unha composteira como a largo plazo na que podades botar ese tipo de cousas que son máis difíciles de descompoñer, digamos, non? Como son os paus, os cañotos de verdura, cando arrancas os coleiros, cando arrancas o millo, cando, non sei, cando podas os árboles, que ora tal, cando limpas a horta, que se saca un montón de materia, pois para unha composteira que se vai descompoñendo máis lento, 2 anos, 3 anos, sin presa, porque o compost é do millor que lle vamos a poder aportar á nosa terra, aparte de outros fertilizantes, claro, pero a materia orgánica é na que mellor van a vivir as plantas. E unhas plantas ben mantidas en un terreno sano e cuidado, e van a ser moito máis resistentes a calquera plaga que lle veña encima. Iso pásanos a nós e pásalle a calquera planta. Se ti te alimentas ben e coidas o corpo que tes, que só temos un, e cando che veña unha gripe ou unha enfermedade ou que sexa, vala a asumir de unha maneira moito mellor que unha persona que, pois, non sei, mala alimentación, vida sedentaria, que non faga nada, que tea no sofá ou que tal. As plantas pásalle igual. Como elas non poden salir a buscar o alimento mellor para elas, que teñen que estar no sitio onde nós as poñamos, temoslle que ofrecer o mellor terreno do mundo. E o mellor terreno do mundo faise facendo compost. Eso sempre. Nos casa nos encargamos e o botamos fora. Ai, madre mía.
Chou se gustaría de un consello para guardar as laranxas ou tangerinas, que supoño que serán mandarinas. Teño inmensas e non consumimos. Conserva ou zumo sen congelar. Daqui, de centro de Portugal, gracias. Mira, María Costa, o mellor para conservar os cítricos é facer amigos e darlle unha caixiña de naranxas ás túas mellores amistades ou mandarme a min tamén, pode ser, ou así. Conservar as naranxas moito tempo non é posible, a non ser que lle botes, non sei, produtos químicos para conservalas. O sea, teñen un ciclo de vida. É unha fruta que é non climatérica. É unha das frutas que, cando a quitas do árbol, deixa de madurar. Non madura, non? Por exemplo, un plátano, ti arráncalo, é climatérico, arráncalo verde, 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 como un crollo, pero madura el solo, porque é capaz de seguir como respirando, facendo unha serie de accións químicas que lle deixan, que lle permiten seguir madurando, pero a naranxa non é o caso. Entonces, unha naranxa haina que recoller do árbol cando xa está madura. E cando xa está madura, ten o límite de vida que ten. Se tes moitas nunha nevera, por exemplo, manteríase moitísimo máis tempo, pero non é cuestión de encheres unha nevera con 40 kilos de naranxas, porque que che van a durar máis. O mellor é facer amistades. Zumos congelados eu tampouco non o faría. Eu como naranxas no tempo de comer naranxas, das miñas si teño dabondo, e se non compro as, pero cando veñen as daqui do país. Cando veñen daqui, sean de Valencia, ou sean de Granada, ou sean de onde veñan, de Mallorca ou de onde sea. O que non as quero é de fora. Unha porque sempre son malísimas, sempre están secas por dentro, e outra que hai moitos países que teñen permitidos certos produtos químicos que aquí temos prohibidos, botarlle ás terras. Prohibidos porque son insalubres. Dunha maneira ou doutra fannos daño, non se poden consumir. Entón, a nosa sanidade en España non permite que os agricultores usen certos produtos. Entón, se veñen de fora, pois imagínate, de Sudáfrica, pois ali as leyes de industria e as leyes de consumo dese país non son as mesmas que as nosas, nin o podemos pretender. Ali, pois, ao mellor, estalle permitido usar glifosfatos e non pasa nada, e despois mandan para aquí o produto. Entón, pois, por iso non consumo cousas que veñan de fora, de dudosa procedencia para min, porque iso é o que pasa cos produtos químicos. Bueno, madre mía, que mande comentarios, Dios mío querido. Bueno, a ver, moitas gracias polo que nos enseñas, porque claro, xa van a ser as 8. Nusca, son Lucía, a ver se este ano deixanme un cachiño de terra. Lucía de 13 anos, en serio. Nusca, son Lucía, ai que ilusión me fai. De onde eres? De Ourense. Ai, caches na mar. Nusca, son Lucía, a ver se este ano me deixan un cachiño de terra e planta algunha verdura na horta como faz ti. Ai, que ilusión me fai. Ti, que verduras recomendasme plantar esta primavera ou verán en Ourense? Mira, Lucía, recomendoche o máis fácil e que non che vai a dar problemas con hongos. Que hai outro, por exemplo, non plantes tomates. Se é o primeiro ano que plantas, non plantes tomates, porque os tomates cada vez son máis delicados e propensos a coller hongos e vaste a frustrar. Entonces, como quero que esteas contenta ca túa primeira plantación, vouche recomendar cousas que son fáciles de plantar, fáciles de coidar e que non son tan propensas a coller hongos, que é o peor que pode haber nunha horta, son hongos. A ver, pode haber outras plagas, pero eu, cando unha plaga se pode ver cos ollos, como son gusanitos ou mariposas ou así, xa deixa de ser unha plaga, porque a estás vendo. O problema é cando non a ves, e os hongos non se ven, e vanche a dañar as plantas e non vas a ser capaz de sacala adiante. Entón, vouche a recomendar, mira, planta, se encontras espinaca, tes lápis e bolígrafo? Bolígrafo é libreta para apuntar, apunta. Lechugas,
Recoméndoche plantar moi pouquiñas de cada clase e plantar, por exemplo, 2 das rojas, 2 follas de roble e 2 das verdes. Así as lechugas van che ir ben arriba, non che van a coller hongos e vas a sentir moi ben, moi satisfeita e moi realizada contigo mesma. Plantas rabanitos, porque aínda que non os comas, vai igual. Ti plantas rabanitos porque en menos de unha semana só os vas a ver brotar e vas a poder collelos tamén. Que máis te podo recomendar? Mira, planta flores e plantas olorosas. Planta prixel, planta albahaca, na primavera, porque a albahaca non aguanta o frío. Que máis te podo recomendar? Repolos. Podes plantar repolos. E brécole e coliflor tamén, na primavera. Millor que tomates, porque o tomate ao mellor non che vai moi ben e despois igual te enfades porque non sabes que é o que está pasando. E recoméndoche tamén pimentos. Planta pimentos e berenjenas, porque ese sí que non che van, é máis difícil que collan hongos, e inda que collan, os hongos que lle atacan aos pimentos non son tan voraces e non son tan repentinos. Porque ti o tomate, ao mellor, se lle atacan, hai certos hongos que lle atacan ao tomate, que son repentinos, e en 2 ou 3 días quedaste sin a planta de tomate. Entón, recoméndoche, pois, cousas así, fáciles de plantar e que teñan como rápido o seu crecemento. Podes plantar tamén cebolas, podeche atacar algún hongo, pero xa vai a ser máis difícil. E o mellor de todo, que podes intercalar cebolas e lechugas e puerros. No mismo cachiño, fai así un croquis e planta 6 lechugiñas, 6 cebolas e 6 puerros en un sitio, non sei como é de grande o sitio que che van a deixar, pero aquí estou para calquera consulta que me queiras facer. Se me queres mandar tamén á radio, estaría encantada de recibir un mensaje teu tamén na radio, aconsellándoche, pois, non sei, máis cousas para poder plantar. Se te queres arriesgar un pouquiño máis, mándame un mensaje á radio e estarei encantada de contestarche. Mira que houbo vermes hoxe, sí, pero debe de ser polo mal tempo, pero de verdad non lle entredes ao trapo, porque esa xente non entra pa nada, o sea, xente aburrida, e o único que quere é provocar mal rollo, o único que quere é que lle fajan caso, entón entran así, dicindo parvadas, babosidades e asquerosidades. É mellor que non lle contestedes, porque o que queren é un minuto de gloria, quer que alguén lle faga caso, queren interrumpir, queren molestar, queren facer daño. Entón, non lle deades esa satisfacción nunca, nunca, deixádemos a min, que me encargo, yo me los papo a todos. Vos avisádeme que hai vermes, ou xa con dibujiños, mandádesme un dibujo dun caracol ou dun verme, e xa eu me dou conta. O que pasa que, claro, hoxe é moi difícil, moi complicado, porque o chat, de verdad, que ten só ahora mismo dous, aqueles, un que pon, ola, plantei un níspero na horta, tapei o inxerto, fixen ben ou mal. Fixestes ben, os inxertos sempre os hai que tapar. Sempre, se é no verán, se é no inverno, dame igual. Ti cando, o que pasa que inxertas moi temprano, de onde é? Non sei de onde eres, Manu, Alonso, pero se ven aínda frío ou así, igual o inxerto non che pega do níspero. Pero, bueno, se non, se ves que non che pega, intenta para finales de febreiro. Ca luna chea, quitas o esqueje ca luna chea, dame igual como se o tipo de esqueje que queiras facer, pero se fixestes un esqueje de poda, o sea, de apical, os esquejes apicales son cortando a parte máis alta da planta en vertical ou en sesgo, como queiras, e poñéndolle como 2 insertos ou 3 casi na base da planta, como a 20-30 centímetros, tens que volver a cortar. Entón, cada vez vas a ter menos sitio para insertar. Por iso, ao mellor tens lo que volver a intentar en febreiro. Nada, pois... A min paparonme todas as leitujas. Alicia, Pili, Alicia, cuidado cos caracol. Eso só irá aprendendo pouco a pouco. Se lle damos demasiada información, a ver, é unha nena, ten 13 anos. Se lle damos demasiada información, cando vai a querer empezar ca súa primeira horta, satúrase e incluso pode pensar, que tanto hai que saber. No, paso que va, no.
pode deixalo. Entón, vamos a deixar que os problemas veñan de un en un e xa iremos asesorando pouco a pouco entre todos, que, Alicia, estamos aquí todo o mundo para te axudar co teu novo proxecto de horta, e nada, eu estou sempre na radio a esperar por ti. Bueno, miña querida xentiña, hola, Xavier, boa noite a todos, vémonos os xoves aí, o que di Xavier. Si alguén non lle dou ao me gusta, por favor, non vos marchedes sin darlle ao me gusta, que aínda estades agora a tempo. E nada, que sepades para as novas persoas que se incorporaron. Pilar Domínguez, gracias. Plantei o níspero e tapei o patrón á altura do inxerto. Bueno, pero o inxerto cubrístelo tamén, non? Con plástico, ou con cinta, ou con algo, o seu inxerto haino que agarrar ben e depois tapalo. Porque se deixas o inxerto así, eu me imaginaba que ao faceres o inxerto, que con unha cinta de inxertar ou con calquera tipo de cinta que tes que tapar, cubrir ben o inxerto e facerlle unha certa presión, nin moita nin pouca, pero que o inxerto se aguante. Entón, Susana, bueno, fálame agora do kéfir. Bueno, Susana, chegasme tarde para me facer unha pregunta tan importante do kéfir, así que ou me mandas á radio, contesto a encantada, ou para a semana preguntas outra vez, vale, Susana? Nada, miña querida xantiña, vámonos alá porque son as 8, hai máis que facer, mañán é día de traballo, hai que traballar, así que vémonos, como vos digo sempre, pois eso, coidádevos, portádevos ben, e sede felices. Vamos alá, veña, que teñades moi boa noite. Deica.